Pero ustedes también podrían pedir algo para acordofobia o a roninofilia o a sordeira para las propuestas de la oposición. Señor Freire, usted acaba de decir, presumir, de que hubo diálogo en la ponencia, me consta que sí que hubo, pero eso debería de ser lo normal, que hubiera diálogo en todos los proyectos de ley, que no debería de ser una cuestión para presumir. A partir de ahí, los datos son los datos. De 101 enmendas, una transacción, e os outros grupos algo parecido. Por lo tanto, ante eso, non hai máis que rendirse a evidencia da súa falta de vontade de chegar a acordos. Porque vostede, claro que vostedes falarían con moitos colectivos e a oposición tamén, non? Son colectivos que saben das cuestións e que quixeron apontar. Son diferentes sensibilidades. En tal caso, vostede falou como algo que era inevitable os cambios no monte galego, os cambios no rural galego. Mire, nós creemos que Galicia non pode chegar a ser o que tierras de campos onde se van grupos de amigos a un pobo abandonado a cazar nun sitio deserto e onde unha señora do pobo lles fai a comida o fin de semana. Nós non queremos eso. Queremos outro modelo. Queremos un modelo de caza diferente. Creemos que ten que estar integrado e ten que respetar os outros usos que cada vez son maiores no monte galego. E vostede tamén sabe que hai moita xente que cando sabe que hai día de caza, pois non sae ao monte, porque é perigoso. Vostede sabe. O mismo que vostede sabe que o alcohol para cazar é perigoso. E vostedes se negan a utilizar os controis de alcoholemia preventivos para o exercicio da caza. Nesa camaradería, perdón, que se, pois a mellor algún, pois, se toma, bebe, etc. Bueno, pois, eu creo que debe de haber un control, porque estamos falando de cuestións moi serias. A nós non nos parece razonable que se permita a caza en pistas que non estén sinalizadas en pistas asfaltadas. Non nos parece, evidentemente, se a vostedes si lles parece, non nos parece adecuadas as distancias de seguridade que se oponen, ni nos parece razonable que se rebaixen as restriccións, as infraccións e os períodos de prescripción. Por lo tanto, nos creemos que non se atende á demanda desa outra parte da sociedade que non somos cazadores, que quere disfrutar do monte e quere ir polo monte tranquilos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias.